A Deputación de Lugo continúa co seu compromiso coa mobilidade, na que adica este ano un 21% do seu orzamento, 27 millóns de euros. Nesta ocasión, o presidente José Tomé asinou co alcalde de Palas de Rei, Pablo Taboada, un convenio de colaboración para a cesión do tramo urbano da estrada provincial Lugo P2901, o seu paso polo municipio. Na súa visita ao Concello palense, o mandatario provincial explicou que o acordo inclúe, ademais de cambio de titularidade, o arranxo deste treito de 816 metros que vai desde o cruce coa Nacional 547 ata o final da rúa Agro do Rolo. As obras, que se licitarán de xeito inmediato, consistirán na mellora da drenaxe, o firme e a sinalización e suporán unha inversión de 100.000 euros. O presidente da Deputación sinalou que co acordo dase resposta a unha demanda concreta deste concello que permitirá mellorar a mobilidade, a seguridade e a calidade de vida dos veciños e veciñas deste municipio.